Cambados é unha vila tranquila e non precisa de seguridade nocturna diaria, así o extrae Fátima Val da reunión que mantivo na subdelegación do Goberno. A verdade é que temos que decir que os datos que nos enviou e nos facilitou a subdelegación de Goberno, a provincia de Pontevedra é unha das provincias máis seguras de toda España, donde os esclarecementos dos feitos están por dun nivel moito máis alto do que sería incluso a media en toda España, e o Concello de Cambados está tamén dentro deses niveis de esclarecemento alto de actos delitivos. Por este motivo, o municipio non terá patrullas de seguridade nocturnas diarias. Iso sí, durante datas especiais como o Nadal, si as terá. Desde logo que non vou a consentir como alcaldesa deste concello, como xefa da policía local, según ben establecido pois na propia lei, e como xefa de persoal, según ben establecido na propia lei, é que se cuestiona os traballadores deste concello tratándoos como uns peseteros ou como uns mercenarios, dicindo que non veñen a traballar por cartos. Nunca puxeron ningún impedimento a participar en ningunha actividade, en ningunha, por razón de cartos, por razóns económicas, xamais. Así que o que non vou a permitir é que ninguén diga que os traballadores deste concello non veñen a traballar ou non veñen a facer algo como se fosen uns mercenarios por cartos. En canto ás declaracións do líder dos populares cambadeses, Luis Aragunde, que aseguraba que os efectivos da policía local se negaban a realizar horas nocturnas debido ás horas extras que lles adebedaban, a alcaldesa é rotunda. Van a ser os días puntuais as vísperas dos festivos, sabedes que agora pois hai estes dous festivos a primeiros de decembro, pero tamén en vísperas de festas como Nadal, fin de ano, Ano Novo, Reis, etcétera.